Saúdos, moi boas tardes. Pedro Sánchez ignora a ameaza do embargo comercial cos Estados Unidos e resucita o non á guerra. O presidente do goberno distanciase dos nosos aliados europeos e evita aclarar que consecuencias pode ter para España a ruptura das relacións cos Estados Unidos. Dende Washington acusan ao goberno español de poñer en perigo as vidas dos soldados norteamericanos. Cómplices de algo que es malo para el mundo y que también es contrario a nuestros valores e intereses, simplemente por el miedo a las represalias de alguno. Máis de 27.000 empresas españolas exportan aos Estados Unidos, representan o 1% do PIB. Alfonso Rueda pídelle a Sánchez que deixe os intereses partidistas e priorice os de España. Que pode ter consecuencias moi malas para España. Por lo tanto, eu pediría ao presidente do goberno que pense nos intereses do país, non nos intereses do seu partido ou mesmo nos seus intereses electoralistas persoais. A OTAN acaba de entrar na guerra de Irán. A defensa aérea da Alianza Atlántica derrubou un mísil procedente de Irán en territorio turco. En Libia o conflito tamén se está a complicar. Marcos Méndez está en Beirut. Israel está a intensificar os seus ataques contra o Líbano por todo o país, pero sobre todo nesta capital, algúns incluso en barrios cristiás como este que está ás miñas costas. Ademais, exixe a evacuación de boa parte do sur do país. Conmoción en Santander tras a morte de 5 mozos de entre 19 e 22 anos ao derrubarse unha pasarela. Os equipos de rescate seguen buscando outra moza que caeu ao colapsar. A única supervivente recupérase no hospital e está estable dentro da gravidade. Todos eran estudantes de formación profesional que estaban facendo unha ruta de sendeirismo. Seguimos en Cantabria porque o incendio nunha nave industrial obriga a enviar unha mensaxe de alerta á poboación para que se confinen as casas. Na nave almacenaban produtos químicos, o que estaba provocando estouridos. E atención a como pillaron unha muller en Ferrol horas despois de suspender o exame do carné de conducir. E ao volante deste coche, esnafrada nunha rotonda, drogada e bébeda, así apareceu. A taxa de alcohol en sangue multiplicaba por 4 a permitida pros que teñen permiso, claro. O mundo da comunicación despide hoxe un gran referente, o xornalista galego Fernando Ónega, que faleceu aos 78 anos. Pola Capela Ardente, na Casa de Galicia en Madrid, están pasando multitude de representantes da cultura, da política e dos medios de comunicación. Entre os que foron compañeiros de profesión, a raíña Leticia, amiga persoal da súa filla Sonsoles. Reconocer una profesión, el periodismo, un medio, la radio, y a un profesional artesano, que es Fernando Ónega. Nos deportes, o Atlético de Madrid convértese no primeiro finalista da Copa do Rei. Así celebraban os colchoeiros a clasificación para a final de Copa que se disputará o próximo 18 de abril en Sevilla. Os de Simeone sufriron tras superar a eliminatoria. O Barcelona marcou 3 goles, quedando ás portas de poder forzar a prórroga no Camp Nou. Esta noite, Real Sociedade e Athletic dilucidarán a outra semifinal. Temos os ceos despexados, excepto ese efecto da calixe. Nas comarcas do litoral norte aínda teñen brétemas tamén marítimas pegadas á terra. As temperaturas en valores moi semellantes aos donte, primaverais. E ollo, porque mañá cambia o tempo. A OTAN derrubou un mísil balístico de Irán que se dirixía a Turquía, un país que ata agora non recibira ataques iranianos. Tamén seguen os ataques no Golfo Pérsico. Francia interceptou drons que se dirixían aos Emiratos e tamén enviou medios ao Mediterráneo Oriental para protexer a Chipre dos ataques iranianos. Aquí en España, Pedro Sánchez segue á marxe dos aliados e ignora a ameaza do embargo comercial dos Estados Unidos. O presidente do goberno di que non ten medo ás represalias nin económicas nin doutro tipo, María Cheda. Si de arriba fai caso omiso a eses avisos de Donald Trump, malia que non é a primeira vez que o presidente dos Estados Unidos amosa o seu malestar co goberno español. Pedro Sánchez
recuperou ese non á guerra, cargou contra José María Aznar, contra o trío das Azores e ademais engade non vai ser nin cego nin servil, lanzando así un novo desafío a Donald Trump, o que, por certo, non se referiu directamente en ningún momento desta intervención. Unha comparecencia sen preguntas cun afán, mobilizar os votantes de esquerdas. La posición del Gobierno de España se resume en 4 palabras: no a la guerra. Sánchez defende a súa postura fronte ás críticas de Donald Trump. Ingenuo es creer que practicar un seguidismo ciego y servil es una forma de liderar. Pide que rematen as hostilidades en Oriente Próximo canto antes e que se opte pola diplomacia. No vamos a ser cómplices de algo que es malo para el mundo y que también es contrario a nuestros valores e intereses, simplemente por el miedo a las represalias de alguno. Aínda así, o Goberno estuda xa un paquete de medidas económicas. Tenemos que estar preparados, tal y como dicen los promotores, para la posibilidad de que esta sea una guerra larga, con numerosas bajas y, por tanto, con consecuencias graves también a escala global en términos económicos. A nivel internacional, vamos a trabajar con nuestros aliados europeos en unha resposta coordinada. Insiste en que a súa política internacional é coherente, que defende o mesmo neste conflito que no de Ucraína e Gaza. Escoitábamos a Sánchez falar de aliados, non aclarou cales son. De feito, os países da nosa contorna están indo por outro lado e están respaldando os Estados Unidos. Washington utiliza as bases militares dos países comunitarios e conta co apoio dos 3 grandes, con Francia, con Alemaña e tamén co Reino Unido. Nesa fronte aliada están outros 8 estados europeos que acordaron con Francia reforzar o paraugas nuclear contra Irán. España queda fora. Esa alianza europea na que non está o noso país empezou xa a actuar. Francia envía un portaavións a unha fragata a Chipre, que é socio europeo, que está sufrindo directamente os ataques de Irán. Face à cette situation instable, aux incertitudes des jours à venir, j'ai donné ordre que le porte-avions Charles de Gaulle fasse route vers la Méditerranée. Na mesma liña que Francia van o resto dos países da Unión, incluída Alemanha. O chanceler Merz estivo onte na rolda de prensa onde Trump lanzaba esa ameaza e evitou saír públicamente na defensa de España. María Calvo. Sí, o chanceler alemán evitou confrontar con Trump e non apoiou públicamente a España. Pola contra, sí que instou ao goberno de Sánchez a cumprir co 5% de gasto en defensa, un xesto que non gustou nada e que sorprendeu moito en Madrid. O ministro Álvarez xa pediu explicacións a Berlín. Quen si mostrou o seu respaldo foi a exministra e vicepresidenta primeira da Comisión, Teresa Rivera, que apelou á unidade europea, lembrando que xa vimos algo similar con Groenlandia. Mais apoios dende o Emmanuel Macron chamou esta mesma mañá a Pedro Sánchez para trasladarlle a solidaridade de Francia e dende aquí, dende Bruxelas, tamén pechan filas con España, advertindo que están preparados para actuar ante calquera represalia contra un Estado membro. Le he trasladado, pues desde luego, nuestra sorpresa. No me imagino a la canciller Merkel o al canciller Scholz con unas declaraciones de ese tipo. Era otro espíritu europeísta. Os Estados Unidos insisten nesa ameaza a España e acusan o noso país incluso de poñer en risco a vida de soldados americanos. Rosa Conde, Miami. Sí, foi o secretario do Tesouro dos Estados Unidos quen acaba de lanzar unha advertencia moi seria. Dixo literalmente que calquera cousa que reduza a nosa capacidade de participar na guerra pon en risco vidas de estadounidenses. É unha mensaxe directa e de gran dureza política porque suxire que determinadas decisións poderían ter consecuencias máis alá do ámbito económico. Mentres tanto, estamos pendentes de como se vai concretar ese posible embargo aos produtos españois e, sobre todo, de que impacto pode ter nas máis de 27.000 empresas españolas que actualmente venden os seus produtos aquí, nos Estados Unidos. A tensión diplomática está a aumentar e as consecuencias económicas poderían ser relevantes se esta ameaza chega a materializarse. Si, Rosa, a mensaxe do goberno estadounidense insiste na idea que lanzaba o propio presidente Trump e que está dando a volta ao mundo. España, di, é un socio terrible.
Some of the European, like Spain, has been terrible. So we're going to cut off all trade with Spain. We don't want anything to do with Spain. Embargoes, do anything I want with it. And we may do that with Spain. E quen mira para España? Pois a China, que toma nota de que as relacións diplomáticas comerciais entre Estados Unidos e o noso país pasan polo peor momento. Xa en defensa de España, di que o comercio non pode ser utilizado como arma de presión. Hoxe sabemos tamén que os Estados Unidos comezaron o ataque de Irán para evitar que o réxime dos ayatolás fabricaran 50 novas bombas nucleares. E o argumento dos Estados Unidos. Os altos funcionarios de Washington certificaron que Teherán contaban con 10.000 kilos de uranio enriquecido e que estaban utilizando as negociacións abertas para gañar tempo e rearmar o país. En España, os socios aplauden a postura de Pedro Sánchez fronte ás ameazas comerciais de Trump. O PP en contra acusa o presidente de pôr en risco a seguridade do noso país por unha manobra electoral. Sumar pecha filas co socio da coalición. España es un país soberano y es un país de paz. Por tanto, no aceptamos chantajes ni lecciones de nadie. Díaz convocou os axentes sociais para falar de posibles medidas a implementar se recrúa o conflito en Oriente Próximo. Dende Podemos pídenlle ao goberno ir máis alá. Que sea coherente. Hoy no a la guerra es cerrar inmediatamente las bases de Rota y de Morón. Pero o goberno descarta o seu peche, si insiste en que Estados Unidos non as usará para operacións en Irán. Pola súa parte, o PP pide que se preserve a relación cos norteamericanos. No podemos quedarnos solos, no podemos quedarnos aislados. Y el señor Sánchez no puede utilizar sus necesidades políticas para ir contra la seguridad de España. O líder popular acusa ao presidente de prexudicar España por electoralismo. Dende o corazón de Europa, Alfonso Rueda alerta das consecuencias que pode supoñer para España a postura de Pedro Sánchez, o que acusa de tomar decisións partidistas sen pensar no país, Ana. A declaración de Sánchez colleu o presidente da Xunta en Bruxelas nunha reunión do Comité de Rexións dende onde amosou o seu rexeitamento ás ameazas de Trump, pero criticou tamén as palabras do presidente do goberno. Alfonso Rueda defende que España forma parte dunha alianza e de que non pode ir por libre porque iso, di, suporía graves consecuencias para España. Alfonso Rueda apunta que Pedro Sánchez se move por intereses electorais e pídelle que pense no seu país. Falar en nome de todo un país, apartarse completamente, sin falalo con ninguén, do que é unha postura común da alianza na que estamos, creo que neste momento é algo moi complicado e que pode ter consecuencias moi malas para España. Por lo tanto, eu pediría ao presidente do goberno que pense nos intereses do país, non nos intereses do seu partido. Declaracións de Rueda, como víamos dende Bruxelas, onde esta tarde vai reclamar que se manteñan os fondos de cohesión tan relevantes para manter os investimentos nas autonomías. Desta tarde, o presidente da Xunta, en representación das comunidades autónomas españolas, reclamou no Comité de Rexións que non se recorten os fondos de cohesión no presuposto europeo que se está deseñando para o 2028-2034. Haría imposible a cohesión, por lo tanto, hai que intentar, na medida posible, manter os fondos e, dende logo, non admitir as rebaixas que se plantexan. Entendemos que hai outras necesidades agora mesmo na Unión Europea, pero non pode ser a costa dos fondos de cohesión. Rueda tamén defenderá que as comunidades participen dende o principio no deseño de como se van investir eses fondos, que pide tamén xestionar. Esta tentación que hai de recentralizar todo, que vimos que se quiso facer cos fondos Next Generation e que foi un fracaso, non se pode facer cos fondos de cohesión. Por tanto, insistirei en mantemento das cantidades e en necesidade de que as rexións esteamos na execución deses fondos. Caldas de Reis non vai ter polo de agora variante que retire o tráfico de paso da zona urbana. O goberno cancela o proxecto despois das queixas dos veciños da zona pola que ia transcorrer. Anunciou o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia.
que somos capaces de reflexionar, de acordar, de acordo ca veciñanza, a paralización dun proxecto que non era o conveniente para Caldas, e unha sensibilidade por parte tamén dun goberno que sabe entender e escoitar esas novas necesidades. E ao mesmo tempo tamén unha mirada hacia o futuro dunha planificación máis ordenada. O Partido Popular pide a dimisión de José Tomé, expresidente da Deputación de Lugo e aínda alcalde de Monforte, polas acusacións de acoso sexual. Paula Prado reclámalle ao Partido Socialista e tamén ao BNG que non calen nin tapen ese tipo de condutas e que sexan exixentes con Tomé para que tamén renuncie á súa acta de deputado. O señor Tomé ten que dimitir de alcalde de Monforte e ten que dimitir da súa acta de diputado provincial. E o Bloque Nacionalista Galego, cómplice de toda esta situación, yo ten que exixir sen ningún tipo de condición, sin ningún tipo de condicionamento e ningún tipo de requisito, absolutamente nada. Vox advirte que non vai apoiar a candidata do Partido Popular á presidencia da Junta de Extremadura sen un pacto previo. No debate desta mañá advertiron que queren certezas e garantías para chegar a ese acordo antes da votación que se vai producir este venres. No seu discurso, a popular María Guardiola insistiu en que non hai impedimentos para que acaden ese acordo e que comparten moitos obxectivos. Yo no veo impedimento para hacerlo. Usted sabe perfectamente que muchas de las cuestiones que usted ha puesto aquí encima de la mesa ya están acordadas. Señoría, ya lo están. Lo sabe perfectamente. A folga de médicos de atención primaria xa obrigou a suspender 11.000 consultas nos centros galegos. Segundo os datos da Consellería de Sanidade, este mércores o seguimento do paro achegouse ao 6%. Os médicos reclaman un límite pro número de consultas que atenden cada día e queren mellores condicións laborais nos puntos de atención continuada. O conselleiro de Sanidade insiste en que segue aberto o diálogo. Sobre todo es reducir esta sobrecarga asistencial. Entonces entendemos que hay que buscar fórmulas precisamente para reducir esa sobredemanda que aparece. Con respecto a los PACs, hay que mejorar las condiciones laborales. Mantener esa vontade de diálogo que ten con todas as organizaciones sindicais, que estamos a traballar no tema de atención en primaria, contamos que, bueno, que en este caso Omega pues, se sume tamén a esa negociación colectiva que debemos facer todos, ¿no? Pensando nos pacientes e pensando tamén nos profesionais sanitarios. As agresións a sanitarios aumentaron durante o 2025. A policía tivo que intervir en 11.000 ocasións por incidentes dese tipo. Con todo, as denuncias presentadas son moitas menos. Por iso a policía insiste en que é preciso denunciar. Tenemos un 17% de reincidentes porque no se denuncia, Entonces, como no se denuncia, si yo gritando a alguien, si yo poniéndome violento, si yo amenazando consigo una receta, consigo que me pasen sin cita previa, ¿qué es lo que voy a hacer la próxima vez? Lo mismo. Santander está conmocionado polo suceso en que onte faleceron 5 estudantes. Os equipos de emerxencias manteñen activa a busca doutra compañeira que aínda está nestes momentos desaparecida. A vez investigase por que colapsou a pasarela costeira pola que estaban camiñando. A primeira hora desta mañá volveuse poñer en marcha o operativo de emerxencias para buscar a moza que segue desaparecida tras o colapso dunha pasarela da Praia do Bocal. A plataforma derrubouse na tarde deste martes ao paso dun grupo de 7 estudantes que paseaban por esta ruta costeira. Nos primeiros momentos, os servizos de emerxencia lograron rescatar unha das estudantes que conseguiu manterse agarrada ás rochas e sacar do mar 4 cadáveres. A primeira hora da noite localizaban o quinto. La policía judicial, en su momento, cuando se hayan reconocido los cadáveres y con la certeza, será a quien le corresponda anunciar esas identidades. Esta mañá confirmouse que os falecidos son 4 mulleres e un home orixinarios de Vizcaya, Cantabria e Almería. A desaparecida é de Guadalaxara e a única supervivinte de Álava. Todos teñen entre 19 e 22 anos. Estudaban no Instituto de FP La Granja, onde acababan de recibir as notas para empezar a súa fase de formación no programa Erasmus. O Concello de Santander e o Goberno de Cantabria decretaron 2 días de loito oficial, mentres no lugar do suceso os labores de busca van a par coa análise da pasarela para determinar as causas do derrubamento. La policía judicial está haciendo la investigación sobre el terreno, con lo cual cualquier hipótesis que quisiéramos trasladar en estos momentos probablemente a único que condujese fuese a equivocar
la línea de acción en la que en estos momentos estamos. Pero la hemeroteca existe y los santanderinos saben perfectamente que es una obra, y no lo vamos a negar ahora, que ejecutó Costas, que es una obra que tuvo una protesta por los santanderinos, que es una obra que no finalizada se suplió con otro proyecto, y que todos esos datos es lo que hay que aportar. Permanecemos en Cantabria. Alí enviáronlles un S-Alert aos veciños que viven preto desta nave industrial arrasada literalmente polas lapas para que se confinen nas súas casas. A extinción non está sendo nada fácil. Os materiais químicos almacenados nesa nave provocaron varias explosións e complican moitísimo o traballo dos bombeiros que levan alí dende esta madrugada. Os bombeiros tamén traballan arreo no incendio desatado este mediodía nunha casa en Culleredo. Está difícil porque hai moita madeira, tanto almacenada dentro como na propia estrutura da casa. Por fortuna o dono non estaba, así que non hai feridos. Un calefactor que quedou encendido puido ser a causa. Esa era a imaxe en directo precisamente do estado en que está quedando esa casa devorada polas lapas. En Valladolid morreu unha moza de 28 anos sepultada baixo os cascallos dunha casa en obras que se veu abaixo. Hai outros 4 feridos. O derrubamento ocorreu pouco antes das 7 da tarde deste martes e afectou a unha vivenda de 3 alturas situada na Praza Maior da localidade vallosoletana de Siete Iglesias de Trabancos. Había en ese momento 5 personas dentro, 2 de ellas han salido por su propio pie en los inicios de que empezara a colapsar y 3 han quedado atrapadas. Unha das persoas atrapadas, unha moza de 28 anos, non sobreviviu e o seu cadáver foi recuperado polos bombeiros vallisoletanos. As outras dúas, un home duns 40 anos e a propietaria da vivenda de 79, foron rescatados e trasladados ao hospital con feridas de distinta consideración. A vivenda colapsada estaba sendo reformada. Tamén queremos que vexan o narcozulo que atoparon as forzas de seguridade nunha praia de Marbella. Os narcos agochaban unha tonelada de cocaína neste enorme buraco escavado na terra. No outro operativo localizaron 25 armas de fogo, algunhas de guerra, utilizadas para protexer a cocaína, e detiveron 4 persoas que pretendían roubarlles a droga a outro grupo, o que se coñece como un emborco. Caso chamativo, cando menos. Sen carné, borracha, drogada e espetada nunha medianeira de Ferrol. Así acabou unha condutora apenas unhas horas despois de suspender o exame de conducir. O suspendo enténdese. O final, ademais, puido ser moito peor. Suspendeu o carné de conducir pola mañá e unha de dúas. O moito lle afectou ou pouco lle importou porque colleu o coche dun familiar á tarde e a correr. Cando quixo entrar na rotonda do Sin, un dos accesos á autoestrada, freou na medianeira. Aínda menos mal. Hai xente que conduce sin carné e a verdade que a xente non ten moita conciencia da perigosidade que pode ter eso para un mismo e para os demais tamén. Primeira infracción de 3, a segunda positivo en alcohol. Cuadriplicaba a tasa. O sea, é unha auténtica barbaridade onde non estás en absoluto en condicións de poder conducir. E a maiores cocaína, tremenda viaxe. É un cóctel que se dá habitualmente. De feito, antes, fai anos, o que máis había eran tasas de alcoholemia e agora está se vendo moito outro tipo de sustancias, de xente que consume hachís, gente que consume cocaína. É a causa máis extendida de perda de puntos. Nos cursos de recuperación botan as mans á cabeza co que lles chega ali. Temos descansos de 15 minutos e o mellor chegas a primeira hora e tes os alumnos pois ben, como teñen que estar, e nesos 15 minutos, cando chegan de volta, madre mía, hai algún que chega que xa non é capaz casi nin de subir as escaleiras. Casos que teñen o permiso retirado por haber cometido algunha infracción e veñen a facer o exame moitas veces no seu vehículo. Son delitos graves, no caso da muller de Ferrol que non chega aos 40 anos, delito penal. A espera da decisión da xustiza podería quedar inhabilitada para conducir durante un tempo, antes incluso de colgar o L. Outra cousa é que lle importe. En Ourense, un conflito polo custo dun alugueiro rematou cun detido por ameazas con arma branca e con agresión, Mercedes.
Si os feitos sucederon aquí nesta avenida de Zamora e trascenderon hoxe. O protagonista é un home que subarrendaba habitacións do mesmo piso no que residía como inquilino. Segundo a investigación, o individuo pediu aumentar a cuantía que recibía como cuota mensual a unha parella. Ante a negativa deles, reaccionou de xeito violento. O parecer chegou de madrugada baixo os efectos do alcohol e cun coitelo de cociña amenazounos. A parella acabou sufrindo varias lesións e hematomas. Finalmente, o home foi detido pola Policía Nacional. Atendan o xiro de guión no xuízo os dous irmáns de Negreira acusados de tentar matar o pai a golpes. Agora o maior di que foi o pai quen tratou de agredir o seu irmán e que el interveu para defendelo. Os forenses confirman as doenzas mentais dos acusados e aconsellan internalos. Impasibles asistiron Alberto e Ricardo á declaración do forense que os examinou 3 días despois de que golpearan brutalmente a seu pai. Confirmou o diagnóstico de ambos, esquizofrenia paranoide un e psicose afectiva o outro. Os dous tiñan ideacións delirantes e animadversión cara a seu pai, o que ese mesmo día denunciaran por supostamente envenenar o gato. Non asumen a enfermidade e deixaran a medicación 15 días antes. Iso puido aflorar as patoloxías sumado ao consumo de alcohol e drogas. Tamén confirmou que practicaban rituais místicos e que aseguraban ter sido interceptados por unha secta. No informe recomenda o ingreso nun centro psiquiátrico. Aínda así, o forense considera que as súas capacidades estaban diminuídas, pero non anuladas para cometer a agresión. O grau de afectación é fundamental á hora de establecer a súa imputabilidade. O que se vai discutir entón é se é un atenuante simple, estaban pouco afectados, ou se é o que eu defendo unha eximente incompleta, estaban moi afectados. Se hai unha eximente incompleta, hai unha rebaixa maior de penas e, aparte, o que permite o Código Penal é o que se chama unha medida de seguridade, que pode haber un seguimento psiquiátrico. E, por outro lado, os clientes sosteñen que dime que non, que le están perfectamente ben. Eso, por un lado, sería indicativo desa enfermedade mental, pero, por outra parte, a mí tamén me obriga a non pedir esa privación completa de facultades porque os clientes é o que me impoñen. Tamén declarou o forense que examinou as lesións do pai, asegurou que foron graves, pero a súa vida non correu perigo. A vista suspendeuse mentres outras dúas peritos examinaron os acusados para avaliar se podían declarar ou non. Finalmente, só declarou o maior dos irmáns e só respondeu ás preguntas do seu abogado. Dixo que foi o pai o que lle estaba pegando a seu irmán e que el axudoulle como puido. Acusou o pai de maltratalos toda a vida. A Fiscalía rebaixou a pena 7 anos de prisión por un delito de intento de homicidio. A defensa calificou como delito de lesións. Empregou unhas lentes e un reloxo intelixente para copiar no exame MIR. Pillárono e puxéronlle un 0, menos mal se pensamos nos pacientes. Aconteceu en Santiago. Neste caso detectárono, pero o avance das novas tecnoloxías fai cada vez máis difícil coller os que fan trampas nos exames. Pomos estes lentes e accedemos a múltiples posibilidades. Ou que faga unha foto que sexa, que grave un vídeo, podo estar escoitando unha chamada, música, calquer tipo de son vía ósea e tú non o estarías escoitando. Diz a IA, entón, claro, a IA hoxe é infinita, vai nos ofrecer todo tipo de respostas. Dun xeito casi imperceptible pos demais. Pueden estar fabricadas de materiales como eritrogel ou eritrogel de silicona. Estas outras proxectan todo tipo de texto na lente sen que ninguén máis o vexa, avances tecnolóxicos que complican o traballo dos que vixían os exames. Si el profesor o la profesora no lo nota, pues copias de tus propias gafas leyendo lo que te comenta la inteligencia artificial ao outro lado ou el colega, ¿no? Para facerlle fronte, apostan por incrementar os controis e mudar o tipo de exames. Podemos mirar si hay redes disponibles en la sala, preguntas más creativos. Lo último que nos queda también son los exámenes orales. Agora mesmo está encendida, porque te estou grabando. Innovación que pode ter un bo fin. Temos unha clienta, por exemplo, que a parella a acosaba, entón foille moi útil, utilizouna para gravar. Xente invidente tamén lle serve de moita axuda. Pero que tamén se poden usar para facer trampas ou mesmo cometer delictos. Diriximos a mirada á guerra en Oriente Próximo a través dos distintos escenarios, os puntos quentes que hai abertos. O primeiro deles, Xerusalén, que é a capital de Israel. Esta mañá escoitábanse explosións e o exército segue interceptando mísiles procedentes de Irán. Outro punto, Doha, capital de Qatar, seguen retidos varios cidadáns españois polo peche do espazo aéreo. A seguinte imaxe, a de Limassol, en Chipre, unha cidade portuaria próxima á base británica. Atacada por drons iranianos, Francia envía unha fragata para reforzar a seguridade. Por último, a capital do Líbano, Beirut, que hoxe volveu recibir bombardeos israelís co obxectivo de neutralizar as bases da milicia pro-iraniana de Hezbollah. Marcos Méndez.
Si Israel está a intensificar os seus ataques contra o Líbano, tan só esta mañá podemos escoitar alo menos 10, moitos deles nesta cidade, en Beirut, algúns como este que lles imos amosar agora, nun barrio cristiá, non na zona controlada por Hezbollah de Daesh. Este é un barrio cristiá, por certo, moi preto da Embaixada Española e do Palacio Presidencial. Este era un hotel que estaba cheo no momento do ataque esta mañá de desprazados do sur do país, e é que Israel cada vez está pedindo a xente que evacúe máis zonas do sur do país, unha zona moi amplia que xa abrangue casi todo o sur, todo o territorio que hai ao sur do río Litania. Estados Unidos e Israel intensifican os bombardeos sobre obxectivos de Irán nestas últimas horas. Un buque iraniano con 180 tripulantes foi afundido fronte ás costas de Sri Lanka, onde se rescataron 30 feridos. Unha fábrica de produción e lanzamento de mísiles balísticos tamén foi atacada. Do mesmo xeito aumenta a ofensiva contra a faixa do Líbano controlada por Hezbollah, en concreto as cidades de Hasmiyeh e Baalbek, onde morreron polo menos 4 persoas. Mentres, o Pentágono púxolles rostro a 4 dos 6 soldados falecidos en Kuwait pola explosión dun dron iraniano. O máis novo, un sarxento de tan só 20 anos. Donald Trump advertiu que en todas as guerras hai baixas e que estes heroes, dixo, deron a vida por unha causa nobre. Pola súa banda, Irán atacou con drons unha base da CIA en Arabia Saudita e volveu lanzar bombas contra posicións de Israel, aínda que a meirán de parte dos mísiles foron repelidos polos escudos antiaéreos na contorna de Xerusalén. O réxime iraniano sostén que controla por completo o Estreito de Hormuz, punto clave para o comercio mundial de petróleo. Con todo, o último bombardeo dirixido contra a maior refinería do mundo, a de Ras Tanura nos Emiratos Árabes, non causou danos importantes na infraestrutura. O Goberno enviou un avión do Exército ao Golfo Pérsico para tentar evacuar cidadáns españois que se atopan atrapados na zona. O ministro de Exteriores asegura que están en marcha varias operacións para facilitar o seu regreso. Álvarez non facilitou máis detalles. Por motivos de seguridad estamos hablando de situaciones muy delicadas, algunas tremendamente delicadas. Pero barallan 3 opcións: saída por vía terrestre con avións militares como que esta mañá saiu de Torrejón ou con acordos con compañías comerciais. Está en marcha una de las operaciones más difíciles y más delicada de todas las evacuaciones que vamos a hacer y que, por lo que me han dicho en estos momentos, sigue transcurriendo bien. Os primeiros españois evacuados dende Abu Dhabi chegaron onte pola noite. Entonces ya dijimos, mira, tenemos que salir de aquí, o sea, es que ya es sálvese quien pueda, literalmente. Explosiones y nos llegaban alertas al teléfono, que nos resguardáramos, que estuviéramos alejadas de las ventanas, de las puertas. Uns de vacacións, outros traballando ou participando en competicións deportivas como os equipos juniors do Real Madrid e do Valencia Basket. Todos se viron atrapados pola ofensiva bélica dos Estados Unidos en Irán. Había momentos en los que escuchabas ciertas explosiones, pero bueno, nosotros en realidad no veíamos nada, solo escuchábamos. Segundo Exteriores, na zona quedan uns 30.000 cidadáns españois. Algúns deles volverán nesas operacións que Álvarez dicía que están en marcha. Aquí aumenta a preocupación das empresas galegas que comercian cos Estados Unidos por esa última ameaza de Donald Trump. Os Estados Unidos son o principal mercado de exportación para Galicia despois da Unión Europea e, aínda que en volume total representa pouco, é moi importante para empresas concretas do sector da pesca ou do viño. Máis calma e menos ruido. É a mensaxe que trasladan os empresarios galegos nos sectores como a conserva que máis comercian cos Estados Unidos. Pros produtos do mar é o seu principal mercado despois da Unión Europea, un 3% das exportacións. Con Estados Unidos, pues a día de hoy, mientras no haya novedades, lo que hay es una cierta continuidad hasta que se haya una certeza. Esto lo vimos cuando fue la situación arancelaria, ¿no? Incluso algunos clientes adelantaron pedidos en previsión de lo que iba a suceder y ahora estamos viendo una situación de adaptación y al final de conversación con nuestros clientes. O viño é outro sector con empresas concretas que dependen moito dos Estados Unidos. O ano pasado, a denominación de orixe Rías Baixas exportou aló 3 millóns de litros. Tamén no granito hai compañías preocupadas. Dejar de exportar a Estados Unidos, pues claro que nos afecta. Entre un 12 y un 15% de nuestra producción, que es bajita, pero afecta.
vale, quedaría mermada. Dende a patronal galega piden diálogo. O presidente dos empresarios estivo precisamente onte co novo embaixador dos Estados Unidos en España, o que vemos aquí cando foi nomeado hai un mes. É unha persona moi equilibrada, e o que quere é que as relaciones entre España e os Estados Unidos se normalicen, que sean estables. En calquera caso, a patronal galega falle unha petición ao goberno central que rebaixe a tensión cos Estados Unidos. Mala incertidume e sen que se rebaixe de momento esa tensión, a Bolsa conseguiu reducir as perdas iniciais nesta xornada e quedan nun 0,13% de baixada polo momento. Entre os máis prexudicados este mércores están Repsol e Enagás. O resto de bolsas europeas conseguiron subir tras 2 días baixando polos ataques a Irán. O petróleo e o gas seguen subindo de prezo, pero xa dun xeito menos abrupto. Vamos a hacer un seguimiento, como lo he dicho antes, muy pormenorizado de cómo se van trasladando estos efectos para, y esto lo ha señalado el presidente del Gobierno esta mañana, responder si es que fuera necesario. Vamos a ver hasta qué punto esto acaba afectando a nuestra economía, al bolsillo de los ciudadanos y a nuestras empresas, y reaccionaremos en consecuencia. Tiene sentido estar hoy honrando a Fernando, primero porque vengo a darle un abrazo a Dani por la muerte de su padre, y segundo porque también es una manera de reconocer una profesión, el periodismo, un medio, la radio, y a un profesional artesano, que es Fernando Onega. A raíña Leticia foi unha das moitas autoridades que esta mañá se achegaron á Casa de Galicia en Madrid para arroupar a familia de Fernando Onega e renderlle homenaxe a este xornalista galego falecido onte. Cun cadro coa imaxe de Fernando Onega, a súa viúva Ángela Rodrigo chegaba a primeira hora á Casa de Galicia Madrid co fillo de ambos. O pouco, as súas fillas, Sonsoles e Cristina, xornalistas, visiblemente emocionadas, desculpábanse por non atender os seus colegas de oficio. Encontraba la palabra justa, la humildad en la radio, y luego pues la amistad con su hija Sonsoles pues hace que hoy sea un día triste para la profesión, pero también para los amigos. Ha paseado por todos los medios de comunicación, en todos los cuales ha dejado un sello de gran calidad periodística y de esa voluntad de concordia. Y recordar a Fernando que quedan pocos de esos, ¿eh? O sea, ¿cómo tiene que ser un periodista riguroso, de honesto? O mundo do xornalismo, pero tamén o da cultura e a política uníronse hoxe para render homenaxe a unha figura imprescindible da radio, a televisión e a prensa dende a transición. La mejor definición que al menos se me ocurre a mí trasladar sobre la figura de Fernando Onega es la del periodismo, en un significado absolutamente genuino. Un extraordinario periodista, y ojalá pues que mucha gente lo siga como ejemplo, porque eso será bueno para el periodismo español y para España. Foi desexo de Fernando Onega que os seus restos foran velados na Casa de Galicia, reivindicando as súas orixes e Mosteiro Pol ata o final. Admirador siempre de este fenómeno gallego, que era maravilloso, maravilloso. Pero ese intenso día de hoxe na Capela Ardente que vai permanecer aberta ata as 9 da noite. Tamén despiden con moito pesar a Fernando Onega no concello chairego de Pol, onde naceu. Alejandro. Sí, fondo pesar hoxe aquí neste concello de Pol, e máis concretamente aquí nesta parroquia de Mosteiro, de onde era natural Fernando Onega. Tanto veciños como familiares destacan del a súa faceta profesional no mundo do xornalismo, pero máis se cabe a súa faceta persoal, a súa humildade, e din que sempre sacaba tempo para visitar o lugar onde naceu. Un referente que sempre levou por bandeira a nosa comunidade, Galicia, pero tamén este concello, do que é fillo predilecto e tamén ben querido noutros puntos de Galicia, o caso, por exemplo, de Lalín, onde foi nomeado fillo adoptivo no ano 2007. Día de loito aquí neste concello, onde, como poden comprobar tras de min, as bandeiras xa ondean a media asta. Periodista e galego, non sei en que orde. Así gustaba de definirse a Fernando Onega, a quen vemos aquí recibir a medalla Castelao no ano 2001. Este emigrante pode mirar o seu pobo de Mosteiro, a súa nación de Mosteiro, a súa república de Mosteiro, e a monarquía dedicou sempre tempo. El gran servicio de paralizar un golpe de Estado, nada menos. En novembro pasado falaba no Congreso polos 50 anos da monarquía. Es democracia. A transición converteuse para el nunha histórica especialidade.
chegou a director de prensa de Adolfo Suárez. Para el escribiu para pedir o voto nas eleccións de xuño de 1977 aquel célebre «Puedo prometer e prometo». Pero, malia tanto Madrid, nunca se apartou de Galicia. Eu comparaba esta mañá na Radio Galega a situación de agora mismo. Esta é a última tarde de sol antes de que volva a chuvia e o malo é que vai quedar deslucida por culpa da calixe, esa masa de aire africano que xa se aprecia a simple vista, por exemplo, en Pontevedra ou en Baiona. Vémolo nas imaxes das nosas cámaras web, co paso das horas os ceos van quedando cada vez máis toldados e amarelentos e a calidade do aire vai ser mala en toda Galicia, así que non se aconsella facer deporte ao aire libre. Teñan coidado, sobre todo, as persoas máis vulnerables. Esta tregua no tempo agradecena e moito aos vendedores ambulantes que están tendo un inverno moi difícil. Hoxe por fin se animou a clientela no mercado da Estrada, Nuria. Había semanas, Marta, que este campo da Feira da Estrada non lucía desta maneira totalmente ateigado de comerciantes. Aquí polo xeral cada mércores danse cita uns 100 vendedores, pero neses peores días dos temporais non chegaron a montar nin media dúcia de vendedores. O estar bo día xa cargas con alegría, que estás contente, ves, porque sabes que veñen a por ti. E de feito véndese, claro. E xa tiña ganas de ver isto de que o pueblo ten vida, que parece que estábamos aquí mortos, aquí afogados na água, nas fochancas. O bo tempo chega puntual para a cita co xardíns e coas hortas. É tempo de plantar, así que estes postos son dos máis concorridos. Unha lima, non sei como chaman ese, un fatueiro e un mandarineiro. Os que venden produtos perecedoiros pasaron especialmente mal durante estas semanas en que non puideron traballar. É o caso de Beatriz, que perdeu de facturar no mes de febreiro, que é o mes dos cocidos por excelencia. Fatal para nós, para o mercado que nós vivimos deso. Temos que traballar e por culpa do temporal, pois non podemos vir. E o seguro hai que pagalo. E hai que pagar todos os impuestos e todo. Houve algunha feira que non había nadie, que non había ningún tendeiro, vamos. En moitos lugares de Galicia non se concibe día de feiras en Polbeira e aquí na Estrada poñen a guinda este día de sol e de rexurdir das feiras cunha boa ración. Pois tócanos a nos contar que pouco vai durar, así que aproveiten esta tarde de sol con esa brétema pegada aí ao litoral. Efectivamente, esa calixe que condiciona esa visibilidade e ademais empeora bastante esa calidade do aire en toda a comunidade. Temperaturas que hoxe están elevadas, moi primaverais, pero tal e como comecei, xa lles digo que chega o cambio mañá e volve o inverno. Parece cousa do pasado, pero aínda hai esquimós que construen iglús. Son vivendas utilizadas por poboacións nómadas que transitan polas rexións árticas. Entre a temperatura do exterior e do interior do iglú, fíxense, pode haber ata 40 graus de diferenza. O segredo está no aire que queda atrapado nos ladrillos de neve compactada, non de xeo, que funciona como un illante moi eficaz e natural. Do Ártico situámonos en Tailandia, onde os monxes celebraron o día en que Buda deu o seu primeiro sermón. Non esperen que lles diga o nome do templo, ten máis letras que Candeas Aino-chan. A celebración, a parte desa cúpula amarela en forma de ovni, aí a temos, contou este ano cun efecto especial adicional, un eclipse lunar que tinguiu o sol por dun ton vermello. Con ese pano de fondo desexámoslles que alcancen o Nirvana esta mesma tarde, aínda que eso sexa por unhas horas. Ata mañá. Mani Padme Hum